Non nos enganemos, a vosa idade non é doado cantar, bailar, actuar ou mesmo falar diante dos demais. Dá moito medo facelo mal e que alguén se poida rir de nós, iso entendémolo todos. Por outra banda, falar, movernos, expresarnos como somos en público é fundamental, temos que facernos oír e valer. Imos traballar isto nas seguintes sesións de educación física, agora vos contamos como. A ver, quen ten unha habilidade especial? A quen lle encanta bailar? Alguén sabe facer malabares ou trucos de maxia? Pois estades de sorte, faremos un concurso Ti si que vales na clase. Un momento, stop, que ti non sabes facer nada diso? Tranquilo, tranquila, pois casi mellor. Déixanos axudarte a aprender alguna das habilidades, solta o medo a actuar e verás como deixas coa boca aberta a máis de un cando te vexa. A ver, pensemos que che pode gustar. Facer malabares? Algo tipo acrosport? Verte subida nos zancos? Ou es máis de baile galego? Genial! Escolle o teu grupo, pensade nunha idea, traballade moito e vémonos na actuación final, porque non o esquezas, ti sí que vales!